Federación Galega de Balonmán presenta Somos Familia. Boa tarde a todos e todas. E sí, comezamos con este sorriso, esta alegría que nos contaxan as e os nosos rapaces coas súas gañas, a súa forma de adestrar. É contagiosa e non o podemos evitar, acabades de velo. Antes de nada, queremos comezar por darvos as grazas por acompañarnos hoxe, por abarrotar este polideportivo do Centro Superior de Hostelería de Galicia para acompañar as nosas seleccións que dentro de moi pouquiño, de uns días, van sair cara ao CESA de Costa Blanca para facelo ben, para demostrar todo o que traballaron durante estes meses. Pero queremos nesta gala, queremos presentarnos os nosos combinados, queremos que coñezades a súa roupa, queremos que saibades o moitísimo que traballaron durante estes meses, pero queremos sobre todo que sepades que non só adestraron, fixeron unhas cousas moito máis importantes, fixeron familia. Porque sempre falamos de medallas, de triunfos, de partidos, pois non. Hoxe imos falar do que de verdade é importante, do grupo que se forma, das amizades que xorden, dos momentos que se viven, desa noite de reis fora da casa, pero que é única e inesquecible. Hoxe imos falar da familia do balonmán galego. É a primeira proba de que de verdade somos unha familia este vídeo que acabamos de ver todos xuntos. Podo prometervos que foi super divertido gravar cos rapaces e cos rapazas, e seguro que eles tamén opinan o mismo. Agora chegou o momento de comezar, así que nada, Mila, non nos imos enrollar porque nos poñémonos a ler ya rapidamente e arrincamos. Sí. Pois imos a... Imos a... E se falamos de familia, como en todas as teas importantes que todos estamos a ter estes días, hai momentos nos que decimos ten que falar o pai da familia. Pois hoxe ten que falar o presidente da Federación Galega de Balonmán, Bruno López. Vicepresidente da Xunta de Galicia, vicepresidente da Deputación da Coruña, secretario xeral, deputada, alcaldes, alcaldesas, concelleiros, concelleiras, familias, amigos e amigas do balonmán, moi boas noites e moitísimas grazas por acompañarnos neste camiño ao CESA 2023. Gustaríame comezar agradecendo a Turismo de Galicia, ao Centro Superior de Hostelería de Galicia, que nos cedan as súas instalacións para celebrar este acto. Pero, sobre todo, Marta, o que nos gustaría é agradecervos o trato, a implicación e as facilidades otorgadas durante estes últimos meses para que a preparación das seleccións galegas sexa en perfectas condicións. Ademais de os nosos xogadores e xogadoras, ademais de ter unhas condicións impecables durante a súa preparación, conseguiron ver as oportunidades que ofrece un sector tan importante en Galicia como o da hostelería. Así que unha experiencia inolvidable e moitísimas grazas.
Para nós hoxe é un acto moi emotivo e moi importante. Hoxe vestímonos de gala, o balonmán galego vístese de gala. Hoxe imos tirar do noso pasado para situar o noso presente. Hoxe temos xogadores e xogadoras, exxogadores e xogadoras das seleccións galegas que están aquí para contarvos o que significaron para eles. E hoxe temos os mellores xogadores e xogadoras de Galicia distribuídos en 6 combinados. 6 combinados galegos nas categorías infantís, cadetes e xuvenil. Pero temos un combinado máis, un combinado galego, que para nós é tan importante e tan esencial como os outros 6, porque ninguén está aquí de casualidade, todos e todas as que estades hoxe aquí, estades aquí por algo, porque para nós, as familias, as institucións, os patrocinadores, sodes os mellores e as mellores compañeiras que podíamos ter para emprender este camiño ao CESA 2023. Se falamos de vos compañeiros, temos que falar da Xunta de Galicia. Xunta de Galicia, ademais da axuda que nos dá ano a ano a través do convenio anual, de todas as actividades nas que nos apoia, vimos de facer con eles, executar un plan que, traducido en números, é nada máis e nada menos que 500 actividades, máis de 70 persoas contratadas e máis de 12.000 participantes. Moitísimas gracias, presidente, secretario xeral, pola axuda que nos brindades continuamente. Se falamos de boas compañías, de vos compañeiros de viaxe, temos que falar da Deputación da Coruña, porque a Deputación da Coruña entende moi ben que agrupar áreas como a cultura e deporte é moi interesante, pero crear sinerxias entre turismo e deporte é dar un paso máis. Gracias á Deputación da Coruña conseguimos facer o torneo internacional este ano en Compostela e en poucas semanas presentaremos unha iniciativa única para levar o balonmán dos máis pequenos e das máis pequenas ás principais prazas dos concellos da provincia da Coruña. Ademais, no momento que lle comentamos que íbamos a un campeonato de España no que iban a interactuar os nosos nenos con unhas 10.000 persoas, porque ao fin e ao cabo íbamos a topar con 10.000 persoas, a Deputación da Coruña decidiu cambiar o protocolo. Os nosos xogadores e xogadoras non van a dar un pin, non van a dar un banderín antes de comezar os partidos. Imos entregar produto galego da zona delimitada por 7 concellos, os 7 concellos que participan no proxecto do Xeoparque Cabo Ortegal. Para nós este ano imos facer alarde do produto galego, así que moitísimas grazas á Deputación da Coruña. Se falamos de vos compañeiros e compañeiras de viaxe, temos que falar dos concellos. Hoxe temos aquí a moitos alcaldes, alcaldesas, Concello de Cangas, Concello de Bueu, Concello de Meaño, pero Concello de Porriño, de Rodeiro, de Lavín. Se mo permitides, teño que destacar a uns cuantos. Teño que destacar, en primeiro lugar, o Concello da Estrada, porque aínda que o alcalde non pode estar aquí hoxe, sí creo que temos por aquí a David Carballo, técnico de deportes, e temos que agradecer enormemente a súa axuda para a preparación das seleccións galegas. Non sei que batería ten ese teléfono, pero dende logo dura moitísimo, así que moitísimas grazas. Temos que agradecer ao Concello de Portas, Ricardo, porque cando nos dabas as chaves do voso pabellón, para nós estábamos dando ilusión, compromiso e, sobre todo, confianza. Así que moitísimas gracias dende a Federación Galega de Balonmán. Teño que agradecer tamén, sobre todo, a 3 concellos, o Concello de Bueu, o Concello de Lavín e o Concello de Carballo, porque estar é fácil, pero estar sempre e para todo non é nada sinxelo. Así que moitísimas gracias aos 3, porque para nós significades moitísimo. Compañeiros de viaxe, Viajes Interrías, faino todo super doado. A verdade é que estamos encantados, así é moi sinxelo viaxar. Moitísimas gracias, Satur, Gustavo, a todo o equipo de Viajes Interrías. Se seguimos falando de compañeros de viaxe, pois temos José, Adrián, Dalia, Anita, Aloa. Hoxe están aquí, son exxogadores e xogadoras das seleccións galegas, que invertiron o seu tempo, o que nós lle pedimos e moito máis, en transmitirvos a todos o que significa para eles e para elas as seleccións galegas. No último vídeo, e debo entender. Se seguimos falando de compañeros de viaxe, temos que falar, como non, das familias, que ademais da inversión que facedes de tempo, de diñeiro, pois sempre que pedimos colaboración estades aí. Así que temos que agradecermos un montón que estedes ao carón do balonmán galego. Para nós, todos xuntos, formades o combinado galego que nos vai a levar a conseguir os maiores éxitos neste CESA. Daquela nós viaxamos con 7 combinados, os 6 que van a competir e a nosa familia, a familia do balonmán galego. Moitísimas grazas e moita sorte neste campeonato.
Moitas grazas. Moitas grazas, Bruno. Hoxe, ao longo da gala, imos presentarvos a todos os combinados. Imos facer que salgan, que teñan o seu momento, que podan facer a súa foto e, por suposto, que reciban o vosso aplauso. E vou pediros o máis grande, vale? Comezamos con... Pois sí, imos coa selección infantil feminina, que está formada por Raquel Blanco, Emma Rial, Alba del Valle, Leire Brum, Ana Cancelas, Candela Martínez, Noa Portela, Lorena Nipa, Raquel Muñiz, Vera Sierra, Leire Azurmendi, Iris Santana, Sara Limes, Irene Rodríguez, Gabriela Martín e Iria Alonso. O corpo técnico está formado pola seleccionadora Ana Alonso, Fabio Lima e Jesús Veiga. Vale. Moitísimas gracias, chicas. E agora chegou o momento de coñecer ao combinado galego infantil masculino, que está formado por Hugo Carreira, Sur Sotero, Dimitri Doder, Cristian Ferradas, Luis Martínez, Manuel Souto, Martín Vázquez, Enrique Portas, Matías Gestido, Zoé Lago, Lucas Díaz, Lois Alonso, Saúl Fuentefría, Pablo Pardo, Xoán Canero, Marcos Carlón e o seleccionador Adrián Menduíña, Carlos Rodríguez e Álex Seijo. Gracias. Vamos, vamos. Qué bien lo hacen. Mira, muy bien. Lo están haciendo bien, lo están haciendo sí. bien. Vamos, pues. Vale. Mila, voy a coger esto, ¿vale? Graciñas. Pois seguimos. Non fai falta que vos recorde o que pasou nestes últimos anos con esa pandemia que nos alterou a vida. Como consecuencia da COVID non houbo cesa no ano 2021 e no 2022 houbo que atrasalo ata Semana Santa. Así, aproximadamente hai 8 meses, estábamos aquí tamén en Santiago de Compostela dando pistoletazo de saída ao CESA 2022. E dende entón case non houbo descanso para os nosos rapaces, as súas familias e os corpos técnicos. Pois sí, dende abril foi un non parar. Abril, CESA 2022 en Murcia, a finais de xuño tivemos en Sanxenxo o CESA de balonmán praia e casi sin respirar xa comezou a preparación deste campeonato de España. Torneo internacional de Cangas de Narcea, para seleccións infantís, torneo de Portugal, torneo internacional da Deputación da Coruña, adestramentos, concentracións. Nós queremos saber tamén como foi iso para os rapaces e rapazas e para os corpos técnicos. Así que vou chegar aquí abaixo para poder falar con algúns integrantes. E, bueno, teño aquí a Adrián Menduíña. Moi boas, Adrián.
Bueno, como foi a preparación desta selección infantil masculina que o ano pasado conseguiu o bronce de España? Pois a verdade, como estás dicindo, foi moi intensa. Comezamos despois do balonmán playa co torneo de Cangas de Narcea, que comezamos antes que ninguna selección, con moitos entrenamentos e moitas concentracións, pero a verdade é que estamos de volta moi contento con o grupo, preparados para pelexar. Como ves o equipo? Nunca mellor dito, un equipo. Con iso digo todo. Pois sí, a verdade é que bonita palabra que vos adica o voso adestrador. E agora estou aquí que teño a capitana da selección cadete feminina, Nayara Costas. Como viviches ti dende a perspectiva de xogadora a preparación do CESA, que non é o teu primeiro CESA? A verdade é que grazas á Federación e a todas as concentracións podemos mellorar o noso modelo de xogo parecido ao do ano pasado. Eu creo que estamos moi preparadas de cara ao CESA en Benidorm. Que tal coas compañeiras? A verdade é que somos unha gran familia e creo que grazas a iso e a confianza que temos unhas nas outras vamos a conseguir grandes resultados. Pois moitísima sorte. E se pasamos por infantís e cadetes non nos queda outra que falar tamén cos xuvenís. Manu, seleccionador xuvenil feminino. Bueno, vos, aparte de compaxinar, compaxinades a parte deportiva co vosa vida persoal. No teu caso, director de teatro e mago. Sí, hago lo que puedo. Más magia fuera de la pista que dentro, pero sí. ¿Cómo ves o equipo? Bien, con mucha ilusión. Yo creo que estamos muy contentas, que el CESA es una oportunidad muy ilusionante para todas. Sobre todo tenemos muchas jugadoras que es su primera vez y la nuestra también como cuerpo técnico y con muchas ganas, la verdad. Pois bueno, non sei se sabes que o ano pasado repartimos uns pasaportes para todas as xogadoras e xogadores e corpos técnicos, donde íbamos ir selando pouco a pouco pois os CESAs os que acudían. Aquí temos, e como Manu, este é o teu primeiro CESA, pois eu vouche facer entrega do teu pasaporte. Te cedo o micro. Sí. Vale, que voy a hacer algo de magia ya que vine. Hola, ¿qué tal? Lo preparo y vale, lo hacemos como mejor. Voy a subir, hago así una cosa y me aplaudís todos muchísimo para que esto suba un poco el ánimo y vaya todo genial. Estamos a tope, ¿eh? Voy, pero cuando suba, ¿eh? Voy, atentos, que voy. Ahora sí, muchísimo mejor. Vamos allá, lo voy a intentar. Voy a necesitar ayuda de gente. Me vas a tener que ayudar también a sostener el micro en un momento. ¿Vale? Y voy a pedir, me voy a acercar por aquí a primera fila, a ver si alguien me puede. ¿Me puedes ayudar? ¿Sí? Fenomenal. Le damos un aplauso no tan grande como el mío, porque si no, claro, el artista sube conmigo. Fenomenal. Ponte por aquí que nos coge la cámara. Genial. ¿Te llamas? Avelino. Yo soy Manu. Me presentaron antes. Sujeta, porfa. Bueno, no sé si alguien aquí conoce a Jostein Gaarder. Buah, tremenda movida, os voy a contar ahora. ¿A alguien Jostein Gaarder os suena? Bueno, era un filósofo noruego, un filósofo que, bueno, escribió libros, El mundo de Sofía, cosas así. Y en uno de esos libros tenía una frase que me moló un montón, que era que el filósofo es la persona que busca la llave que abre la cerradura, ¿no? Siendo la cerradura un problema y la llave la solución, que es un poco también lo que hacemos los entrenadores aquí con los equipos. Hoy aquí tengo la solución a todos vuestros problemas. La tengo aquí. Bueno, tengo la solución por lo menos a un problema, pero es un problema que todavía no tenemos. Qué guay sería tener la solución a un problema antes de que este se hubiera planteado, ¿no? Sería increíble. Mira, te lo voy a dejar aquí para que sujetes la solución. Y claro, solución, problemas. Se nos acumulan, a veces son bastantes y no vemos el final, pero esperemos que la luz al final del túnel sea el 8 de enero. Fíjate, pon así tu otra mano y palma arriba. Yo voy a ir echando problemas y tú cuando quieras me dices que me pare y yo me paro, que soy bastante obediente. ¿Sí? Fenomenal. Fíjate. Quédate con esta, no se la vamos a enseñar a nadie. Os estaréis preguntando qué clase de problemas tengo yo aquí. No es nada traumático, tranquilos y tranquilas, son problemas del cuadernillo rubio. Por ejemplo, María, 3 al cuadrado. Uf, te puse un aprieto. 9, no os preocupéis, no os preocupéis. No os preocupéis. Tengo más. Mira, son todos diferentes. 6 por 6, 36, genial. Así participativo.
4 más 3, 7, genial. Hay varios. Perfecto, pero te paraste en uno concreto. Mira, vamos a cogerlo, que es exactamente el 8 más 5, 13. Quiero que muy lentamente saques lo que hay en el sobre y qué bonito sería tener la solución a un problema antes de que este se hubiese planteado. Muchas gracias. Lo voy a dejar, se lo voy a dar a María para que os acordéis de que la solución a los problemas siempre la tenemos nosotros. Y eso para ti. Gracias. Gracias, muchas gracias. Ahora é complicado seguir porque eu non teño trusos de masia, Sinto. Bueno, como vos dicíamos antes, foron meses de preparación, de domingos adestrando, de concentracións, de torneos. En este proceso, a Federación contou coa colaboración de concellos como os de Portas e a Estrada, onde todo foron facilidades para a cesión das instalacións. E, por suposto, do Centro Superior de Hostelería de Galicia, onde estamos hoxe, e onde se concentran as nosas seleccións galegas. A verdade é que, cando vimos que coñecer o centro, quedamos moi sorprendidos, tanto das instalacións como da ensinanza que aquí se daba. Así que decidimos que queríamos facer un vídeo para poder ensinárvolo. El Centro Superior de Hostelería de Galicia nació en el año 94. Nuestra escuela está compuesta por 5 edificios, ¿no? Hay edificios teóricos y edificios de prácticas. A medida que va avanzando el plan de estudios, nuestros alumnos empiezan pues, con unas prácticas operativas, ¿no? en la empresa, en el mundo real, pero van avanzando a prácticas de gestión y de dirección en los últimos años. Los datos de inserción laboral en nuestra escuela son buenísimos. En el ámbito de la gastronomía pues, alcanzan el 100%, ¿no? de inserción laboral, sin que lleguen a transcurrir 6 meses desde que finalizan sus estudios, y en el caso de dirección hotelera estamos en un 75%. En estos casi 30 años de trayectoria del centro, pues hemos puesto en el mercado a más de 2.500 antiguos alumnos. Yo creo que el orgullo para esta escuela son sus antiguos alumnos, ¿no? Entonces, es bueno mirar, ¿no? estos casos de éxito que pues, ponen puntos en el mapa a nivel internacional y que proyectan la marca del CSHG en las mejores compañías internacionales y en los mejores, en los grandes referentes del sector hostelero a nivel internacional. Siempre se busca la visión más práctica, más real, más alineada con el sector en estos momentos para que los alumnos tengan esa visión actualizada y contemporánea, en este caso, bueno, pues de una materia como puede ser desde la gestión hotelera a la operativa práctica o a acciones de comercialización dentro de la distribución hotelera. Los alumnos cuando inician sus estudios, en las prácticas de primer y segundo año, pueden seleccionar dónde quieren hacer sus prácticas, tanto destino como tipología de establecimiento en el que quieren hacer sus prácticas. Pero en las prácticas del tercer y cuarto curso son las principales empresas hosteleras las que acuden a nuestro centro a presentar sus establecimientos o sus cadenas, en el caso de las cadenas hoteleras, y además realizan entrevistas a nuestro alumnado pues, para ofertar estas plazas que tienen de prácticas, ¿no? El año pasado hice mis prácticas en París, en el Hotel Hyatt Regency, y allí tuve la oportunidad de estar todo el verano trabajando en la recepción, donde además de mejorar en inglés y en francés y en otros idiomas, también tuve la opción de ver en recepción pues todo un poco la experiencia real del sector y trasladar un poco todos los conocimientos del año pasado a lo que viene siendo la realidad de un hotel en su día a día. Las colaboraciones como la que tenemos actualmente con la Federación Gallega de Balonmano permite también mostrar el trabajo que estamos haciendo en el centro, ¿no? Y que a lo mejor algún jugador o jugadora de balonmano se plantee a futuro poder estudiar aquí. Hay que destacar que el mundo de la hostelería realmente es un sector lleno de oportunidades.
esta é, sen dúbida, unha magnífica oportunidade de formación. Quen sabe se veremos algún dos nosos nenos e nenas aquí no futuro, non o sabemos. Pero despois de estar é máis posible todavía, porque os están coñecendo un pouco por dentro. Bueno, onde sí sabemos seguro que van estar vai a ser no CESA 2023 e lucindo a roupa que os imos ensinar ahora mesmo. Xa sabedes o que nos gusta nos un desfile. Sobre todo, sen quen desfila son os nosos rapaces. Así que, imos alá. Pois imos comezar coñecendo a roupa que lucirán os nosos técnicos e as nosas técnicas neste CESA Costa Blanca 2023. En esta ocasión, lucena Jesús Veiga e Carlos Rodríguez. E agora imos xa con nosos rapaces e rapazas. Comezamos pola roupa de abrigo que lucen Iria López e Roque Estevez. Continuamos coa roupa de paseo e o chándal que lucirán as seleccións galegas con Noa Portela e Luís Martínez. E xa pasamos a pista coa roupa de quencemento que lucen os xuvenís Lucía Álvarez e Denis Iglesias. E agora imos co que todos e todas xa estabades agardando, coas equipacións oficiais das seleccións galegas para este CESA de Costa Blanca 2023. Comezamos coa primeira equipación de porteiros que lucen Hugo Carreira e Salma Acta. Continuamos coa segunda equipación de porteiros, que nesta ocasión lucen Irene Ríos e Adrián Chapela.
quixemos dar un paso máis coas equipacións de xogadores e xogadoras. Neste CESA luciremos 3 equipacións e ademais puxémoslle nome, porque nós pois somos así moi originais. Así que imos coñecer a nosa xa clásica blanquiazul, a nosa equipación Coraxe por bandeira, que levan Lorena Nipa e Lucas Díaz. E que sería Galicia sin as súas fragas tamén. A segunda equipación, fragas galegas, van a lucir Yaiza Gil e Senén Garea. Temos unha novidade, unha terceira equipación. Temos o mar, temos as fragas, e que sería Galicia sin unha boa noite meiga? Esta equipación preséntana Carmen Magallanes e Enrique Traba. E aquí tedes as equipacións oficiais das seleccións galegas para este CESA Costa Blanca 2023. Bueno, moitas grazas aos nosos modelos. A verdade é que cada ano fan moito mellor. É increíble, verdad, María? Sí, sí. Tamén que nos sorprende cada ano, a verdade é que a empresa e Hummel que con estes diseños e estas cores tan especiales. Esperamos que vos gusten tanto como a nós e que os nosos rapaces e rapazas as luzcan con orgullo de representar a nosa terra. E agora chega o momento de que te infiltres por aí a ver a quen pregunta, Estade todos preparados porque María colla calquera. Sí, sí. Bueno, pois vou alá. Xa vou me quedar por aquí por primeira fila porque tengo aquí a Marta Fernández, directora do Centro Superior de Hostelería de Galicia. Marta, boas noites. Bueno, contanos un pouquiño, non está acordo coa Federación Galega de Balonmán. A ver, como é unha noite de agradecementos, eu tamén quería agradecer a Bruno este primer contacto co Centro Superior de Hostelería de Galicia. A verdade é que temos iniciado neste ano, é a segunda concentración que celebramos aquí, e a experiencia está a ser moi boa. Os rapaces son moitos, porque non estamos acostumbrados a ter a tantos rapaces na nosa residencia, pero o comportamento ha sido moi bo. Consideramos que, bueno, que é unha colaboración que podemos manter a futuro. Tamén gustaría aproveitar para desexarlles a todos e a todas moi boa sorte de cara ao campeonato. Pois moitísimas gracias. E bueno, se sigo mirando por aquí,
José Ramón Letelasa, un ano máis non te perdes unha despedida das seleccións galegas. É que non é posible, é dicir que é tamén a miña familia, esta familia do balonmán. E o que sí quero agradecer non solamente ao presidente da Federación, sino a todos os que facedes posible isto, porque ás veces nos lembramos os grandes xogadores, os grandes nomes, non? Pero os grandes nomes que temos aí, pois, as Fernández, que non son irmás, porque unha é de Porriño, bueno, de Vigo exactamente, Begoña, e a outra Alicia, que é de Valdoviño, o Rodrigo Corrales, eses tamén foron nenos, foron infantís, foron cadetes, foron xuvenís, e, por tanto, isto penso que ese deporte base, que é a base do deporte, por tanto, encantadísimo de estar aquí, enhoraboa a todos. Xa que Manu falaba de un filósofo, eu falo de outro, que era poeta, ademais. É dicir, que este poeta decía que, inglés, estoico, decía que non fagades caso de esa victoria e da derrota que son eses grandes tramposos ou mentirosos. Non somos máis grandes cando gañamos, pero non somos menos cando perdemos. O importante é que este CESA, Galicia, vai competir seguramente estupendamente en Alicante. Pois moitísimas gracias. E, bueno, falaba Bruno tamén da Diputación da Coruña, Cristina Capelán, o crecemento da representación da provincia da Coruña nas seleccións galegas, que abraiante, eso que se está tamén traballando moi ben o balonmán na vosa provincia. Sí, así é. De feito, bueno, como ben comentaba Bruno, dende a Diputación vamos a crear este circuito de balonmán na rúa para que siga crecendo, non? Para que todos os que aínda non coñezan o balonmán se poidan acercar esos días aos distintos concellos e o coñezan e, bueno, pues que este deporte siga crecendo. E, bueno, moitas gracias. Estábame fijando por aquí que tamén tiña José Crespo, alcalde de Lalín. Por un momento, ano pasado, pensaba que a sede da Federación Galega de Balonmán estaba en Lalín. Vamos, fixemos de todo aí. Para nós é un orgullo que o buco insignia do deporte en Lalín é o balonmán. A gran familia do balonmán dounos moitas satisfaccións e púxonos aí no mapa. Eu lembrome cando inauguramos o Lalín Arena, falamos co presidente da Federación Española, nos trouxe ali un campeonato da selección absoluta. Por lo tanto, eu quero agradecerlle a todas esas familias, porque é moi difícil manter o nivel que temos cos recursos que temos. E iso é gracias aos pais e ás nais dos rapaces que traballan en Lalín. Moitas gracias. Moitas gracias. E, bueno, que me fijo por aquí, hai moitísima xente coa que falar. Félix, si falamos de que estamos todo o día en Lalín no inverno, no verán estamos por Bueu. Efectivamente, no verán, e se levamos varios anos tamén organizando e compartindo un auténtico espectáculo, e para nós como un concello tamén de costa, de mar, que vive con moita paixón todo o deporte, pois é unha festa, non? E, por lo tanto, pois moi agradecido a Federación Galega tamén, pois poder, en este caso, compartir con eles, sobre todo con esta familia que é extraordinaria, se está vendo neste ambiente, non? Esperar que durante moitos anos podamos seguir gozando do verán como vimos gozando nos últimos anos. Pois moitísimas gracias a todos. Vitoria, Ricardo, moitísimas gracias. Continuamos. Como ensinou hai un ratiño María, que lle entregou a Manu, temos o pasaporte para os novos e as novas integrantes das nosas seleccións. Como fixemos o ano pasado, este ano volo daremos, temos o selo de este ano, o selaremos, e despois deberíades vos pedir as asignaturas dos vosos compañeiros, bueno, que sea un recordo para toda a vida. Non sei se recordades que hai 8 meses estábamos en Santiago tamén presentando a campaña con selo galego. Era unha campaña coa que nós queríamos poñer en valor aos nosos xogadores e xogadoras, porque pensamos que teñen algo diferente. Igual non son os máis fortes, pero teñen unha corase, unhas ganas de gañar, unha forma de traballar que pensamos que nos diferencian e que en realidade ese é o selo de Galicia. Este ano todavía, celebramos en ese CESA, o que fixemos foi, en vez de entregar, como decía o presidente, un selo, o que fixemos foi levar un produto típico galego. O ano pasado foron os mexillóns, e este ano, grazas á Deputación Provincial da Coruña, vai a ser un lote de produtos da zona de Cabo Ortegal,
que, como sabedes, está loitando para convertirse, que a UNESCO lle dé a denominación de Seoparque. Isto se saberá, creo que moi pronto, e nós estamos seguros de que van a recibir esa denominación. E hoxe temos aquí con nos ao vicepresidente da Deputación da Coruña, o que lle imos pedir que se achegue ata aquí, por favor, Xosé Regueira. Bueno, moi boa tarde a todos e todas, vicepresidenta da Xunta, secretario xeral, deputada, alcaldes, alcaldesas. Querido Bruno, porque un viu medrar ao presidente da Federación Galega de Balonmán e agora ve como o balonmán medra con esa persoa, non? Polo tanto, parabéns por todos os éxitos, que supoño que daqui para adiante serán moitos máis. Para a Deputación da Coruña é un orgullo, é unha satisfacción que as nosas marcas e os nosos emblemas formen parte das equipacións dos combinados galegos. Eu, primeiro, gustaríame xa darlle os parabéns a todas as persoas, aos chavales, as chavalas, que foron seleccionados para estar aquí hoxe e que van a representar nada máis e nada menos que a Galiza no campeonato. Un orgullo representar a nosa terra e eu só lles pido que sexan grandes cando toque ganar, pero que sexan super grandes cando non toque ganar. E, sobre todo, que se traian da competición o que decía moi ben o presidente, amizade, compañerismo e todos os valores deportivos que hai que ter en casos como estes, en casos como deportivo, e no caso de balonmán, ainda un pouquiño máis, porque me estou dando conta que noutras seleccións deportivas, con xogar ben, abonda. Aquí hai que saber maxia, aquí hai que ter garbo e saber desfilar, hai que ter estilo, polo tanto, eu creo que as persoas que estades aquí sodes auténticos cracks. E como son de Carballo, non o podo evitar, permitídeme que saúde e que me enorgulleza especialmente dos 11 deportistas que participan nos combinados galegos que son de Carballo. Carballo é unha terra de balonmán, unha terra que dá presidentes da Federación, pero que tamén dá grandes persoeiros e grandes deportistas e grandes xogadores e xogadoras de balonmán. Pasade moi ben, disfrutade do ano novo competindo e, sobre todo, se podedes, o día 8 traedenos alegrías. Nada máis e moitas grazas. Moitas grazas. Pois, como dicíamos ao longo desta gala, imos ir coñecendo as nosas seleccións galegas. E agora imos coa selección cadete feminina. Así que nada, imos lle dar paso xa ás protagonistas. Elas son Salma Acha, Uxía Fernández, Nayara Costas, Iria Augusto, Leire González, Alba Pérez, Isabel Álvarez, Carmen Magallanes, Isis Moreno, Iria López, Celia Pérez, Alejandra Montenegro, Ainé Roca, Leticia Santos, Iria Benaches e Paula Dieguez. Ademais, no corpo técnico está Adrián Pumar, Daniela Savic e Ricardo Rodríguez. Gracias. Moitas grazas. E seguimos, porque agora é a quenda do equipo cadete masculino. A selección galega está composta por Atalo Bello, Iván Sánchez, Jaime Serrano, Samuel Seijas, Roque Estevez, Pablo Pazos, Manuel Hernández, Yago López, Adrián Chapela, Marcos Varela, Diego Mourelle, Nicolás Cancela, Daniel Periscal, Enrique Traba,
Marcos Suárez e Alonso Martínez. Ao fronte do grupo están César Armán como seleccionador, xunto a Brais Caneiro e Diego Rodríguez. Nada, sin caídas. Bueno, chegou un dos momentos da tarde. Imos ver todos xuntos o vídeo oficial do CESA, que este ano representa os valores do balonmán galego. Coñeceredes historias do pasado, sí, feitos xa vividos por outros, pero recordade que todas e todos vos ides escribir unhas propias vivencias que dentro de moi pouco formarán parte da historia do balonmán galego. Gallegas, onde queda eso? Pois o primeiro recordo que teño é 2007, cando se celebrou en Vigo, que foi o meu primeiro CESA. Foi algo moi emocionante. Pues mi primer recuerdo que me viene a la cabeza es el campeonato de Murcia. O sea, mi primer campeonato con Rubén como seleccionador, unas pipiolas, éramos todas. Non tiña grandes expectativas a poder ir, porque era o primeiro ano, non? Era en etapa juvenil, pero sí que conseguín ir finalmente, celebrouse en Mérida. Te da unos valores de equipo, de confianza, de empatía, de compañerismo, de amistad. Recuerdo la amistad que hicimos esa noche, o sea, la reunión que hicimos entre todas las jugadoras y dijimos, no pasa nada, o sea, vinimos aquí a disfrutar y a pasarlo bien. É que unha vez que vas ao primeiro ano, motívate para que semana a semana entrenes co teu clube e consigas pois un bo nivel para poder seguir indo á selección galega e seguir competindo nos CESA. A miña única ilusión, a ilusión que tiña nese momento era poder ir á selección. Toda la gente con la que convives, gente de otras comunidades, no lo vuelves a vivir. Teño moi bons amigos de toda a etapa de balonmán, da etapa da selección igualmente, pero sobre todo este ano coñecín a un dos meus mellores amigos, que se chama Adrián, de feito é o padriño do meu neno maior. Eu creei un vínculo con ele, creo que ele tamén. Os amigos son a familia que un escolle. Eu creo que José para min é máis que un irmán. Tengo muchas amigas, mi grupo de balonmano de que compartimos equipo, Aloa, Estela, Paula, Chus, Elena, Vivi, o sea, son gente que la quieres. Te entienden, te vieron en tus momentos más frágiles, en los momentos más felices, en momentos buenos, en momentos malos, en tus lesiones, en tus buenos partidos, en tus malos partidos, en tus malas decisiones. Nada, los recuerdos para mí son excepcionales, sobre todo de pasarlo bien, ¿sabes? De no tener presión. Torneo de verano de la LIN, 2007. No llevaste medalla en ese campeonato. No la llevaste, ¿no? Te traje yo una. El compañerismo es súper importante. Es lo que hace los grandes equipos y lo que hace que funcionen. Apoyar a los demás, que sentirte apoyado también. Saber que todos fallamos, que todos acertamos y que estamos aprendiendo continuamente. Que el balonmano no lo destruye nadie. 1 de novembro de 2007. O balonmán deunos isto. A oportunidade de coñecernos, de emprender un camiño xuntos e de formar unha familia. En 2007, cando nos
conocimos no primeiro César, pero simplemente, bueno, unha amizade. Ter proxectos a largo plazo que se foron cumprindo. Pouquinho a pouco, con moito traballo. Con moito traballo detrás. E nada, aquí estamos. E seguindo o camiño. E seguindo. Claro. Y yo lo añoro, o sea, es una época que digo, me encantaría volver a vivirla, o sea, me encantaría volver a jugar campeonatos de España. Pois isto é posiblemente ao mellor que unha das mellores cousas que me levei do César. Es que el balonmano gallego es familia. Bueno, perdade que estou un pouco emocionada porque a verdade é que vendo estas historias eu a unha das miñas mellores amigas dunha das persoas máis importantes da miña vida coñecina sendo infantil de primeiro ano na selección galega e vexo vos agora é super especial o que formachedes gracias ao balonmán. Hei de decirvos que grabando tamén choramos porque a verdade que foi preciosos momentos que vivimos, as sorpresas que se levaron os nosos protagonistas, como se prestaron, verdad, María? Sí. Porque foi decirlle o que, bueno, minto, ni siquiera lle dixemos exactamente o que queríamos. Eles dixeron sí dende o principio, se viñeron con nós, deixaron o corazón, como podedes ver, neste vídeo. Por iso... Pois queremos darvos as grazas, porque sodes o reflexo do balonmán galego. E, bueno, pediríamos que vos poñerades en pé, si podedes, José Rial, Dalia, Adrián, Anita, Aloa... Moitísimas gracias por sumarvos a nosa locura. E, bueno, tamén queríamos agradecerlle a Lorena, que é unha das integrantes da selección infantil femenina, porque nos fixo disfrutar moito e creo que ela tamén o disfrutou. Así que, Lore, moitísimas grazas. E seguimos, veña. Estamos rematando co repaso das nosas seleccións. Ahora lle toca a quenda aos combinados juvenís. En primeiro lugar, imos coñecer a selección juvenil masculina, que está formada por Mateo Payas, Pablo Fernández, Carlos Menduiña, Alexandre Gallego, Iago Rivas, Juan Rodríguez, Eduardo Alonso, Joan Fernández, Manuel Lorenzo, Carlos Morales, Denis Iglesias, David Failde, Senén Garea, Nuno Loso e Brais Martínez. O corpo técnico está formado polo seleccionador Fernando Vázquez, Adrián Teixeira e Roy Gallego. E agora imos coa última selección galega que nos queda por coñecer,
o conxunto juvenil feminino. E as rapazas que nos van a representar neste CESA Costa Blanca son Irene Ríos, Carla Vidal, Nayara Pereira, Yaiza Gil, Inés Bernárdez, Iria Sierra, Ángela Vilaboa, Aroa Fernández, Lucía Álvarez, Lucía Méndez, Mencía Lorenzo, Lucía Villamarín, Nerea Arias, Sara Pereira, Nerea Patiño e Lucía Lema. O corpo técnico está formado por Manuel López, Alejandro Fazanes e Nerea Bouzón. El de la Diputación. Ah, vale. Entonces nos vamos para allá. Xa estamos chegando ao final. Neste camiñar diario, a Federación sempre vai da man da Xunta de Galicia. E hoxe, ademais do secretario xeral para o deporte, temos con nós ao vicepresidente segundo e conselleiro de Deportes da Xunta de Galicia, Diego Calvo, ao que queremos invitar a chegarse ata aquí. Pues moi boas tardes a todos e a todas. Gracias por ternos invitado. Gracias ao presidente da Federación. Realmente me decía, le preguntaba si dentro do organigrama da Federación existía algunha empresa potente en isto de montaxe de vídeos e tal. Me dice, non che vou decir quen foi, porque ayer ata as 5 da mañá estivemos traballando para montar os vídeos. E iso demostra que o que levades dicindo do principio da gala, que sodes unha gran familia, efectivamente sodes unha gran familia, hoxe o demostrachedes aquí con esta gala e o demostrades todos o día co vosso traballo, así que enhoraboa por ese traballo e por esa familia que construídes entre todo. Gracias ao secretario xeral de Deporte, ao vicepresidente da Diputación, a diputada tamén da Diputación, os alcaldes e alcaldesas que están aquí, diferentes concellos, a todos os rapaces e os rapaces que vades a ir e que formades parte xa da selección, e tamén as familias, non? Os recordaban aquí antes, pero creo que son un elemento fundamental, primeiro, para animar os seus fillos, as súas fillas, a participar no deporte, e despois para conseguir que durante todo o ano vayan a estes partidos, hai que desplazarse, hai que facer moitos sacrificios, e tedes que ter en conta, sobre todo os rapaces e rapazas que vades a ir á selección, que sin a axuda dos vosos pais, sin ese traballo que fan, sin esas horas que meten eses fines de semana, probablemente isto non sería, probablemente non, isto non podería ser unha realidade, non? Así que gracias tamén a todos os pais e nais por ese traballo. Eu quería felicitarvos primeiro por formar parte xa da selección, darvos moitos ánimos de cara a ese fin de semana de xaneiro, e é verdade que decían que nas vitorias todos nos acordamos, é certo, nas derrotas tamén, pero sobre todo creo que na vida e no deporte tamén hai que disfrutar. E eu creo que estades no momento de disfrutar do que vades a pasar nesa primeira semana de xaneiro. Pode ser que de todos os que vades, de todos os que formades parte destes equipos, co paso dos anos, alguén se decante por seguir profesionalmente no balonmán e ao mellor temos unha gran estrela hoxe aquí, non? E dentro de 10 anos ou menos, ou poderemos seguir pola televisión nun gran equipo. Pode ser. E pode ser que outra xente non o faga. A directora do Centro de Hostelería está disposta a presentar outras posibilidades, como xa dixeron. Pero para aqueles que non o fagades, isto é unha experiencia inolvidable. É unha experiencia inolvidable e vai a formar parte da vosa vida por o resto dos anos, non? Probablemente sexa desas historias que lle contaredes aos amigos, aos netos, aos fillos, a quen sexa. Así que eu vos animo moito a disfrutar. Vos animo porque o deporte de base, como decía o secretario xeral, é o máis importante que temos. Creo que é fundamental fomentar entre os rapaces que practiquen deporte, creo que é fundamental por moitos motivos, pola saúde, polo tempo libre, porque efectivamente é saudable ter unha vida deportiva,
e a partir dese deporte base o resto ven solo. Temos equipos de alta competición o que lles estamos axudando continuamente a través do plan do patrocinios, a través, lóxicamente, tamén das federacións. É verdade que soñamos con volver a ter 4 equipos na primeira categoría do balonmán, como tivemos no seu momento en Galicia, unha verdadeira potencia comparado con calquer comunidade autónoma. Pero ata que ese momento chegue, o que vamos a seguir facendo é axudando o traballo do día a día da federación. E tamén vos quero decir e recoñeceros aquí que a Federación de Balonmán é probablemente unha das federacións máis importantes de Galicia, das que mellor fan as cousas, das que consiguen un mellor ambiente nos seus eventos, e iso é importante porque iso fai que as cousas funcionen moito mellor. E ademais tedes un número de fichas, de licencias que vai en aumento. É verdade que co COVID se produzo unha baixada en todas as disciplinas deportivas, pero é verdad que a través das vosas actividades, a través do plan corresponsables que este ano puxemos en marcha, e falaba o presidente da Federación, estamos conseguindo que moita xente se achegue á práctica do deporte, se achegue á práctica do balonmán, e con eso vamos a conseguir, eu estou seguro que dentro de uns anos, pois algún dos que estades aquí ou dos que están por vir se xean verdadeiras estrelas do balonmán e consigan pois ser o espello onde se queiran mirar moitos rapaces dentro de moitos anos. Así que, noraboa por formar parte desa selección, estamos moi orgullosos de vos vamos a animar, como decía Regueira, oye, si pode vir algunha alegría, que veña. E se non, non pasa nada, porque vos invito a disfrutar ese fin de semana e, sobre todo, a disfrutar da práctica do deporte, do voso deporte, que é o balonmán. Noraboa, moitas gracias e feliz ano. Perdoa que te reteño e vou a pedir que suban tamén con nos José Ramón Lete, o vicepresidente, por favor, Xosé Regueira, Cristina e Marta, e o presidente da Federación Galega de Balonmán, que queremos que teñades un recordo deste acto para nós moi importante que queremos compartir con vos. Perdón. Estos son de Deputación da Coruña. Vale. Espera, este para a Deputación da Coruña. Deputación da Coruña. Marta Lete e... Listo. Muy bien. Mil gracias a vos. Os levades a todos os nosos rapaces. Pois só queda o momento de despedida e dos agradecementos. Grazas ás familias que estades todas por aí, bueno, e hai máis, e que sempre estades facendo o máximo esforzo para que os rapaces e rapazas podan adestrar, os levades os adestramentos, as concentracións, estades os aquí, estades sempre. Gracias de corazón. Gracias aos nosos rapaces por defender a nosa camiseta, os nosos cores con ese fervor, con esas gañas. Grazas a aqueles e aquelas que estiveron adestrando durante estes meses, pero ao final non puideron entrar, porque só poden entrar 16 en cada selección. Pero eles o intentaron e loitaron, estiveron tamén con nós. Grazas ás administracións por acompañarnos sempre, por estar no noso camiño, por estar levándonos sempre da man. Grazas a todos e todas por formar parte da familia do balonmán galego. O balonmán achéganos dunha forma única, formando vínculos que comezaron cun simple ola nun adestramento, cun sorriso ao remate dun encontro ou aquí nas seleccións galegas. Cando persoas que son rivais todo o ano se xuntan cada domingo chegando a formar esa familia que hoxe temos presente. Mirade a persoa que tedes ao lado, rapaces e rapazas. Recordade ás e os compañeiros que hoxe non están aquí,
Pensade no afortunados e afortunadas que sodes e abrazade cada segundo con agarimo, porque isto é único e irrepetible. Pero sabedes un segredo? O que queda despois é moito mellor. Son as compañeiras, os amigos, a familia e sodes vos. E así nos despedimos. Nuns días estaredes en Benidorm, na zona de Alicante, disputando CESA, defendendo as nosas cores. Haberá moita xente que se teña que quedar aquí, porque non todos podemos ir. Pero recordade que desde aquí ides poder seguilo. Imos facer, informar en todas as nosas redes sociais, imos facer o programa, o especial de Volta e Media todos os días dende ali, onde poderedes ver aos protagonistas e estar informados de todo. Cando pasen as cousas boas, vamos a estar, pero cando pasen as malas tamén, para sacarles unha sonrisa a eles e a vos que estaredes aquí. Así que, se estades aquí, por favor, seguídenos, xa sabedes, para todos os que os marchades, moitísima sorte. Estamos moi orgullosos de vos. Ata sempre. Non sei como o imos facer. Que cada? Vale, pero eso o rematar. Vale, imos facer con cada alcalde, concelleiro, tal, foto dos seus nenos e nenas con aquí, vale? Pero rematar, nos despedimos no streaming e continuamos, vale? Hasta logo. Non lo entendí. No.